Capítulo 9. Ao pasar, viu a un cego de nacemento. Entón, preguntaronlle os seus discípulos: Mestre, quen pecou para que nacese cego? El ou os seus pais? Xesús respondeu: Nin pecou el, nin os seus pais, senón que está cego para que se mostren nel as obras de Deus. Precisamos facer as obras do que me mandou mentres é día. Está a chegar a noite e daquela ninguén pode traballar. Mentres eu estou no mundo, son a luz do mundo. Dito isto, cuspiu na terra e fixo lama co cuspe, e untouna polos ollos do cego, e díxolle: Vaite lavar na piscina de Siloé, que quere dicir enviado. El foi, lavouse e volveu con vista. Entón os veciños e os que antes o viran andar a pedir preguntaban: Non é este o que estaba sentado pedindo? Uns dicían: Eche o mesmo. Outros: Non, é un que se lle semella. E el dicía: Son eu. Entón preguntábanlle: Daquela, como se che abriron os ollos? El respondeu: O home que se chama Xesús fixo lama, untoume os ollos e díxome: Vai a Siloé e lávate. Entón fun e, o que me lavei, comecei a ver. Preguntáronlle: Onde está ese? El contestou: Non o sei. Levaron onde os fariseos o que fora cego. Era sábado o día que Xesús fixera a lama e lle abrira os ollos. E outra vez lle preguntaban tamén os fariseos como chegar a ver. El respondeulles: Untoume lama polos ollos, laveime e vexo. Algúns dos fariseos dicían: Este home non ven de Deus, que non garda o sábado. Outros, en cambio, dicían: Como ia poder un home pecador facer estes sinais? E había división entre eles. Entón preguntáronlle outra vez o cego: A ti que che parece ese home que lles deu a vista aos teus ollos? El contestou: Que é un profeta. Os xudeus non lle creron que fose cego e que chegase a ver, ata que chamaron polos seus pais e lles preguntaron: É este o voso fillo, o que vos dicides que naceu cego? Logo, como é que agora ve? Os pais responderon: Non sabemos que este é o noso fillo e que naceu cego. Como é que agora ve non o sabemos, nin sabemos tampouco quen lle deu a vista. Preguntádelle a el, que ten anos para falaren por sí. Isto dixeron os pais, porque lles tiñan medo os xudeus, pois xa se puxeran de acordo en que, se alguén o recoñecía como Mesías, botábano da sinagoga. Por isto dixeron seus pais: Ten idade, preguntádelle a el. Chamaron por segunda vez polo home que fora cego, e dixéronlle: Dá gloria a Deus, nós sabemos que ese home é un pecador. El entón respondeu: Eu non sei se é un pecador, só sei unha cousa, que eu antes era cego e que agora vexo. Dixéronlle entón: Pero que foi o que che fixo? Como che deu a vista? Respondeulles: Xa volo dixen e non me fixestes caso. Por que queredes oílo outra vez? Ou é que tamén queredes facervos discípulos del? Eles encherono de aldraxes e dixéronlle: Serás ti discípulo del, nós somos discípulos de Moisés. Nós sabemos que a Moisés lle falou Deus. Deste, polo contrario, non sabemos de onde é. O home replicoulles: Pois nisto precisamente está o admirable, en que vos non sabedes de onde é, e el deulle a vista aos meus ollos. Sabemos que Deus non escoita os pecadores, pero se é un piadoso e fai a súa vontade, a ese escoita. Ende xamais non se soubo de ninguén que dese vista a un cego de nacemento. Se este non viñese de Deus, non podía facer nada. Respondéronlle eles: Ti naciches todo metido en pecados, e vas nos ensinar a nós? E botárono fora. Oíu Xesús que botaran fora, buscouno e preguntoulle: Cres ti no fillo do home? El respondeulle: E quen é, Señor, para que crea nel? Díxolle Xesús: Eche o mesmo que estás vendo e que está a falar contigo. El dixo: Creo, Señor. E postrouse diante del.
Entón dixo Xesús: Para realizar un xuízo vin eu a este mundo, para os que non ven, vexan, e os que ven se volvan cegos. Oíron isto algúns dos fariseos que estaban onda el e preguntáronlle: E logo, nós tamén estamos cegos? Xesús contestoulles: Se estivesedes cegos, non teríades pecado, mas como dicides que vedes, o voso pecado permanece.